que ao principio nos tacharon un pouco de que vos sacades as cousas da manga, non tedes... Ahora demostramos con un estudio que non, que estamos aí, que formamos parte de Galicia, que en cada concello de Galicia hai a súa tradición e nós temos a nosa. Manoli, que personaxes hai no Entrodo da Veiga? Pois no Entrodio da Veiga temos 27 máscaras diferentes que estamos intentando recuperar. Ata ahora recuperamos o charrelo, que é típico do pobo de Baños, que os acaban en Baños, a vella, que normalmente é un home vestido de vella, a morte, que é a que cerra o Entrudio, é o último día de Entrudio, normalmente o martes de Entrudio, e despois temos o zamarreiro, que é do pobo de Corzos, era a máscara que sacaban en Corzos. Todos eses personaxes desapareceron en algún momento da historia do Entrudio e agora estades recuperando. Cando comenzades con todo isto? Pois, bueno, nos anos 60 aquí houve unha inmigración masiva, entonces a xuventude pois marchou e a xente pois maior, pois claro, non podían porse a correr como a facer as cousas, entonces pois intentamos recuperala fai 7 anos, empezouse co charrelo, e logo, pois, cada ano intentamos recuperar unha figura máis, vai non ser imposible recuperalas todas, porque, bueno, son moitas e fai falta moita xente que se vista tamén. Fomos pobo por pobo, e a sorpresa foi que en cada pobo, pois, era algo diferente. Logo fixemos un estudio que nos fixo a Universidade de Vigo, xunto con un rapaz de Viana que se dedica a eso, e claro, todo o mundo quedou moi sorprendido por todo o que había neste concello. Creo, a ver, sin lugar a dudas, que o concello que máis máscaras ten, que máis cousas diferentes, e que facían os fachós, facíase, pois, como enlazaos, tirar, sabes, trapos con... farrapos con merda. Os fachóis era, bueno, un pouco brutos, porque iban co fachón ao pobo veciño a queimarlle o pelo ás mozas. Si, era algo bruto. Logo a fariña, que é algo que sí que tamén é de aquí, e logo os lardeiros, que os lardeiros seguimos ca mesma tradición de sempre, que roubar a roupa, por exemplo, as mulleres cando facemos o lardeiro, roubamos a roupa dos homes e vestímolos e despois colocámolos a noite esa, colocámolo e a mañá seguinte pois aparecen, claro, vestidos ca roupa de algún dos rapaces que dice, pois que me mangou a roupa. Antes intentaban colgarse en sitios que non puderan chegar para que non nos roubaran. Agora xa non estamos para subirnos a un árbore, nin eso. Quen ven por aí? Ese é o zamarreiro. Os zamarreiros saían no pobo de Corzos, a roupa, bueno, é de liño, con pieles, e era típico pois, do pobo de Corzos e tamén da montaña, tamén había outro zamarreiro na zona de Vilanova, pois que tamén iban con pieles, normalmente vestíanse así porque iban ao monte, e claro, e o frío naquelas épocas era moi grande. E logo a vella é típica de aquí, do pobo da Veiga. Solían disfrazarse, vestirse un home de vella e saír aí a meterse co personal. Ese é o charrelo. E o charrelo o que fai é correr e facer moito ruido e ir apartando a xente cando o fulión vai tocando, pois o charrelo vai apartando. Amalia, ti encárgaste da confección dos traxes. Sí, Fálanos casi. do traxe do charrelo, que partes ten? Pois mira, empezamos polos zapatos, sempre son, antiguamente eran galochas, hoxe levamos bota negra. Levamos as legues, que tamén sempre procuramos que sean as antiguas, cando non conseguimos, pois ten que ser destas. Despois vai o pantalón, cas cintas todas cosidas á máquina. Pantalón de liño. De liño, todo o traxe por dentro é de liño, tanto o pantalón como a camisa. Despois levan unha faja, para que cando poen as esquilas, que non se fagan daño na cintura, o mantón de Manila, isto chamas as escarapelas,
E despois o gorro, que é un sombreiro, feito todo con flores de papel. E a careta, que é de madeira. Levan un bastón, pois neste caso con cintas tamén de colores, e van un pouco pois apartando a xente para que o fulión poda pasar e non se meta a xente encima de Para eso todo. utilizan o bastón. Sí. E sempre, bueno, pois van un pouco correndo, entón a xente xa sabe que se ten que apartar. Amalia, estades vestindo un dos personaxes. Estamos vestindo un dos personaxes que é a morte. Esta aquí, a tradición é a que cerra o carnaval. O sea que o martes de carnaval, de Entrudio, pois é no desfile, nos pueblos, en todo, isto é o cierre do carnaval. Normalmente, antiguamente, solo se sacaba nesa época. Ademais do vestido, que leva ahora? Ahora leva unha careta, moi guapa. De que está feita a careta? A careta, Cóntame. todas as caretas que temos aquí son de madeira. E leva unha guadaña e unhas cadenas. O personaxe ten que interactuar de algunha maneira determinada coa xente que vai aos desfiles? Si, normalmente o que fai ao levar a guadaña, bueno, pois vai facendo como que vai collendo a xente e dicíndolle, bueno, pois vou a por ti. Despois o boi, por exemplo, era feito con mantas antigas que había en casa e salían, bueno, pois varios, porque, claro, o bonito é cando salen varios bois tamén de diante do fulión ou de diante para meterse ca xente para ir apartando tamén. Cada unha das figuras ten unha función, non? Sí, a ver, menos a morte que o peche do Entrudio, que vai lenta e a su bola e asustando un pouco o personal, os outros van apartando a xente cando se vai tocando, van pois meténdose un pouco. A función do charrelo, cando nos dixeron en Baños, era que como que iba detrás das mozas, sobre todo detrás das mozas, e metíase con elas. Despois hai outra das figuras que se intentará recuperar, que é o cinseiro, que era o que iba botando cinsa. O que vemos é que todas as máscaras están feitas de madeira. Sí. Hai un traballazo aí, Hai un traballazo que o fai Brais, que é un traballazo. E bueno, Luís tamén fixo tamén algunha máscara que leva ela tamén en algunha ocasión, pero Brais a verdade é que é un artista que lle gusta moito isto e que non sabemos por que hoxe non está aquí, porque tuvo que ir a Lugo, pero el podría vos explicar moito mellor. A parte fai bombos, fai o que se poña, porque naceu artista. Estas figuras acompañan o folión. Sí, estas figuras acompañan o fulión porque en sí o fulión foi o que se involucrou en sacalas. Que antigamente, pois ao mellor salían varias xuntas e salían sin fulión e eso, sí, pero agora sí que veñen co fulión porque son figuras que forman parte da nosa asociación, do noso fulión. O folión da Veiga, cantos membros ten? Pois somos 80. Tedes un único toque ou máis de un? Temos un único toque pos desfiles, despois foron facendo rapaces, pois cando acabamos de tocar o noso toque, si temos algún toque que é propio noso. Temos unha charanga, temos unha muiñeira, é un toque do fulión, que todos os fulións son un toque tipo rumba, e o noso fulión é un toque pasodoble. Enrique, contame a historia deste bombo. Bueno, pois a historia, este bombo ten ahora mismo pois 43, igual 45 anos. Foi o primer bombo que empecé a tocar. No folión. No folión, sí. Isto é castiñeiro.
E este está vaciado, quitanlle a madeira por dentro, e depois é cando lle pon os aros, que son así, bueno, xa se ve que son antigos, e ponlle aquí unha cordi, isto é de vara, isto é unha vara así redonda, ben sea da velaira ou non sei que, e pois é o que é a piel dos dous lados, non ten máis. Son peladas á man, que agora as pieles se compran peladas con máquinas, pero isto non, estas foron peladas á man, con leite, estaba así leite, e arriparlle o pelo da ovella ou cabra. Empezamos o folión aquí da veiga, pois aí entre 3 sobre 4 amigos e eu. Foi que empezamos cunhas potas, con petardos, e pum pum. A partir de aí foi cando xa empezamos a meter os bombos. E claro, daquela non é como hoxe, permites pero daquela comprar un bombo era moito. Entón fomos comprando mellor un, despois dous, despois tres, despois cuatro, e así. E foi a forma de facer un pequeno folión, que era pequeniño. Pero ahora os nosos fillos, por exemplo os meus, meteronse tanto no folión que é unha maravilla, estou super contento, non? Porque o folión é que vivió, bueno, de arriba a baixo, non? Como son un nativo aquí de Aveiga, pois me encanta, é onde este o folión que se quita todo.